dignos, y a ser dignos para que vosotros podáis sentiros con orgullo de que vuestros representantes realmente os representan. Para esto estamos y para esto queremos. Muchísimas gracias. Eu veño así de teloneiro, así de grandes estrelas como son Tone, Yolanda e Buitrón. Teño que decir que vou ser así como bastante breve. Eu veño dun concello que ten un punto parecido bastante a este. Eu veño de Ames, que é un concello, digamos, de expansión da área de Santiago, como Oleiros o foi de Coruña. Teño que decir que ali observamos moi ben como moitas veces a innovación chega da periferia. A innovación pasa moitas veces que non se produce justamente nos núcleos, sino que son os sitios esos onde hai máis vida, onde as cousas flúen de forma máis lixeira e onde pasan as cousas máis innovadoras tamén na política. E iso é o que pasou en Oleiros. A meu xuicio, foi un espello onde moitos nos miramos en moitas ocasións. É un sitio, digamos, que permitiu unha innovación enorme, digamos, no ámbito político, e tamén en Ames, en moitos casos, se ve non solamente pola cuestión política, sino polo dinamismo social, digamos, pola cantidade de inteligencia concentrada, de capacidade de facer distintas, se ve tamén esta cuestión. E iso mismo tamén é o que nos procuramos en Marea, é o que tamén estamos facendo a estos efectos en moitos, o que ten que ver co conxunto do Estado. No conxunto do Estado tamén están pasando cousas. Aquí, como decimos no noso slogan, o cambio non para. O sea, aquí isto ven de moi atrás, ven claramente do mundo das mareas, pero tamén agora continuamos con ese cambio, e este cambio, como dicía Yolanda, este cambio en rede, e iso quere decir que non solamente está ben que cambie Madrid, que está estupendo que cambie con Manuela Carmena, sino que está cambiando en Barcelona, está cambiando en Valencia, está cambiando en Cádiz, está cambiando en moitos sitios, pero está cambiando en Santiago, en Ferrol, na Coruña, e aquí fomos un sitio. Galicia está sendo en este momento a vanguarda do que ten que ver co cambio político a nivel de Estado. Entón, creo que iso é algo que nos debe mover, que nos debe encher de orgullo. Vou simplemente mencionar unha cousa. Creo que debemos ter un compromiso como grupo parlamentario. Xa vos digo, xa vos anuncio que vamos ter un grupo parlamentario. Eu son o número 3 da Coruña e teño que sair, ou seja, é unha garantía de que vamos ter número suficiente para ter ese grupo. Bueno, vou simplemente facer unha mención en términos religiosos. Xa sei que, digamos, somos de tradición así como evidentemente laica, incluso máis alá, pero me gustaría facer así algún comentario, porque eu sí que son dos que creo que a fe move montañas, pero non porque haxa intercesión divina, senón porque o movemos as persoas de aquí, porque temos fe nas cousas. Creo que é moi importante a esperanza, pero creo que é moi importante a esperanza non porque haxa un mundo máis alá da morte, senón porque queremos que haxa un mundo, unha vida de verdad máis aquí da morte. Queremos que haxa unha vida digna para todos e para todas, e iso creo que é o que nos move. E en Marea e outros moitos cambios que está vendo no conxunto do Estado, creo que están recuperando o que chamou
interesante pensador, o principio de esperanza. Iso é o que nos ten que mover e creo que é algo que ten que estar aí latexando, senón creo que non somos nada, nos abocamos á resignación e simplemente somos aquelo que permiten que fagan con nós. Entón creo que iso temos que erradicar. Quería decir simplemente, para comentar unha cuestión, isto que decía da cuestión religiosa, para pensar como unha especie de decálogo sobre o compromiso que creo que debemos ter os parlamentarios de En Marea, o grupo parlamentario de En Marea. Creo que debemos ter algo así como 10 mandamentos. Os 10 mandamentos serían, por un lado, obedecerás a xente por riba de todo. Nós temos que ter eso que decían os zapatistas de, no caso de que nos toque, demandar obedecendo. O primeiro é obedecer a quen, rendir contas ás persoas coas que estamos. Segundo, o primeiro é a xente. Eso que decía un ilustre premio Nobel que era Amartya Sen, que era unha persona que pensaba que a cuestión da economía tiña que ver con apoiar o desenvolvemento humano, e creo que eso é o central. Creo que temos que ter o primeiro é a xente, non salvar os bancos, senón salvar as persoas, e iso é o que temos que ter, digamos, clariño. Terceiro, respetar a esas persoas. Hai que ser capaces de respetar a todo o mundo que che está falando. Isto trátase de desenvolver a política como unha escoita activa, onde nós oímos e nós falamos, e iso se chama diálogo. Cuarto, hai que ser honestos. A política faise mirándolle os ollos ás persoas. Hai que mirar os ollos e teñen que verche o que está detrás de ti. Creo que iso tamén é moi importante. Quinto, non matarás. Non matarás. Dixo moi ben Buitrón. A guerra mata xente. E iso non está moi ben. Creo que hai que actuar en ese sentido. Sexto, ti és unha persoa calquera. Como parlamentario és unha persoa como calquera. Hai que erradicar os privilexios. Non pode ser que porque unha persona ostente un cargo sexa algo distinto de calquera. É completamente central que nós sexamos unhas persoas como outras calquera e que non teñamos nin privilexios nin económicos nin xurídicos, como se está vendo, porque iso é tamén a fonte da corrupción. A sensación que houve aquí durante moito tempo de impunidade, que daba a impresión de que calquera podía facer o que quixera, e iso tiña que ver tamén coa lógica dos privilexios. Sétimo, non roubarás. Non roubarás. Isto creo que tamén ten que ver... Octavo, a democracia é a forma de goberno que implica a participación na xente na construción do común. Isto non se fai só cos que estamos elexidos, sino que a democracia é o exercicio de todos os días. Non votamos para que logo hibernemos durante 4 anos. Iso ten que ser todos os días, todos os días. Noveno, xa non sei moi ben por onde vou, noveno. Todas as persoas somos iguais. Sexamos de aquí, sexamos de outro lado, sexamos de calquera sitio. Todas as persoas somos iguais. E debemos ter os mismos dereitos. Décimo, se non consigues o que queres, vaite. Marcha para casa. Se non eres capaz de cumplir o que estás comprometido, non pasa nada. Hai moita vida aí fora. Non tes por que aferrarte a ningún cargo, non tes por que ser un suplicante, non tes por que ser un profesional da política. Se non consigues o que queres, vaite para casa, rinde contas. E se a xente non quere tampouco que estés aí, marcha. Iso é o compromiso de honestidade que debemos ter como
como parlamentarios que, digamos, para o que vos pedimos o vosso apoio. Estes 10 mandamentos encérranse en 3: liberdade, igualdade e fraternidade. Moitas gracias. A extraordinaria Yolanda. Bueno, boas noites. Casi podo dicir que estou como na miña casa, no Concello de Oleiros, non solamente porque viva aquí o meu pai, que creo que é coñecido por facer deporte polas mañáns, senón porque tamén creo que vivín un certo tempo neste Concello e creo tamén que o coñezo ben. Singularmente, gustaríame indicar que, como xa se dixo, é un concello seguramente que destaca pola súa dignidade, non? Pero destaca pola súa dignidade, pola súa grandeza, polo non, o seu non á guerra e por facer cousas tan grandes como, por exemplo, ilustrar recentemente a este ben querido para nós e ben querido para min, de xeito particular, como ese cámara asesinado chamado José Couso, que Rolando dixe e que, como sabedes, a súa familia, a pesares de que se arquivou a súa causa, sigue a loitar e grazas a este Consello, a este Concello, teñen moitos máis azos para continuar na súa loita. Fixadevos, esta é unha campaña moi especial, non é unha campaña máis. Xa fixemos algunha campaña neste Concello, non é unha máis. É unha campaña especialmente ilusionante e especialmente relevante para Galicia, para as nosas xentes, pero para o conxunto do Estado. Relevante porque non nos xogamos un goberno, que nos xogamos un goberno. Relevante porque nos xogamos un modo de vida, porque nos xogamos os dereitos que temos acadado, que moitos e moitas dos que estades aquí, a ben querida Mariluz Canal, que eu empecé no dereito con ela, a quen quero, feminista, loitadora, penalista, esa muller, os que estades aquí, os taivos, a xente que estades aquí dos sindicatos, todos loitades neste país para que as nosas xentes, os nosos fillos, as nosas fillas viviramos no século XXI con unha serie de dereitos garantidos. Eso xa non é así. Saquean o público como forma de negocio, pero sobre todo sosteñen unha democracia na que a corrupción é unha auténtica forma de goberno. E teñen decidido xa os homes e mulleres de negro nesa Europa anti-europea, guerrera, nesa Europa que é antidemocrática, que condena milleiros e milleiros de traballadores e traballadoras dos mesmos a pasar fame, teñen decidido que nos queren pobres. Teñen decidido que queren un contrato único para nós. E nós dicímoslle que xa hai neste Estado un contrato único que se violenta todos os días, que é o contrato indefinido, que todos os días os traballadores e traballadoras deste país ven como están sendo violentados. E nós que fixemos frente a esa barbarie, frente a esa pretensión de convertirnos en traballadores e traballadoras pobres? Poderíamos dar datos. Fixádevos, en Galicia temos 70.000 persoas, segundo os datos da Axencia Tributaria, que tendo un contrato de traballo perciben 410 euros brutos. Pero temos, nada máis e nada menos, que o 20% dos traballadores e traballadoras que son pobres. Non é que señan mileuristas, xa non somos mileuristas, son radicalmente pobres. Teñen que acudir ás ONGs para poder dar de comer aos seus fillos e ás súas fillas. É isto que o profesor Bailos ou isto que outros teóricos do dereito están a chamar a economía da escravitude. A escravitude mesmo está nas nosas nóminas. E nós imos en Marea porque dicimos que non queremos escravitude. Dicimos que imos das eleccións coas máis limpas, con ilusión, con alegría, con esperanza, como
como dicía Xaime Subiela, efectivamente, porque sabemos que hai alternativa. Porque non queremos chegar ata aquí para pasar fame, que desto é do que se trata. E que queremos en Marea? Pois en Marea queremos cousas grandes. Queremos dicirles aos partidos do réxime, os que están de acordo na remuda constitucional do 135.3, queremos dicirles que imos derrogar o artigo 135.3, pero tamén queremos dicirlle que imos derrogar a reforma laboral do Partido Socialista, esa tamén, e a reforma laboral do Partido Popular. E queremos... dicirlle a eses amigos do réxime, eses que aínda non saben que facer na guerra, se invadir ou non, pero van a facer despois das eleccións, queremos decirlle que é indigno que no noso país haxa xente que teña que traballar hasta os 67 anos, porque non é posible, amigos e amigas, que unha persoa que traballa na construcción traballe hasta os 67 anos. Decímoslle que tamén imos derrogar a reforma das pensións. Decímoslle tamén que queremos un sistema tributario xusto, que queremos derrogar e acabar a SICAP, que queremos un imposto excepcional para esa banca traidora que estafou o noso país e que ten que contribuir as arcas dos públicos. Decímoslle que Juan Pueblo non ten que pagar os luxos de outros, que queremos un imposto que grave os gastos suntuarios ao 25%, e decimos cousas dignas que nos parecen bastante sensatas, que un traballador ou unha traballadora que percibe 60.000 euros ou mesmo nesa brecha que hai ata os 300.000, pois o tipo marginal ten que pasar dende o 45% ao 55%. Fixaremos 10 puntos máis de recaudación para a sanidade pública, para a escola pública, para aplicar a lei de dependencia, para aplicar a violencia, a prevención da violencia contra as mulleres e para, sobre todo, garantir que a xente non pase fame. E queremos algo grande, e é decirles que hai impostos regresivos e inxustos que nos imos mudar. Porque non é xusto que neste país os cueiros da miña filla Carmela tributen o 21%. Non é xusto. Porque non é xusto que un recurso fundamental para a vida, como comer, que é ler un libro, escoitar unha peza de música, ir ao cine, ir á ópera, ir ao teatro, tributo 21%. E lle decimos aos que non queren que os fillos de traballadores e traballadoras teñamos ese acceso á cultura, decímoslle que eso vaise baixar a un tramo como estaba antes o 4%, porque non é xusto. E decímoslle tamén que queremos mudar o noso país. Como dicía moi ben o catedrático profesor Pérez Rollo, casualmente antes moi amigo de un ilustre constitucionalista que me deu a mi clase, que é un vocero que escribe moito nun medio de comunicación, agora resulta que non é tan importante dende que di o que di, pero este home está sinalando, creo que con bastante rigor, que a nosa Constitución non é modificable, que deron un golpe de Estado contra nós pola porta de atrás e que agora, os que non participamos do pacto constitucional, temos dereito tamén a decidir, temos dereito a emprender un proceso novo, de abaixo, pola esquerda, dende os barrios ata arriba. Temos dereito a decirle aos corruptos, dende a monarquía, esa sí que é corrupta, en breves imos ter un xuizo na ilustre princesita, pois dende a monarquía, a Casa Real, todas e cada unha das instituciones dese Estado pactado e mamado no 78 están trufadas de corrupción. E decimos que queremos arrancar un proceso constituinte con vos, non con nós. Queremos mudar todo, porque fixádemos, eles pola porta de atrás, eles, e falo dos que mandan, dende a esquerda temos que saber quen é o noso inimigo, e os que mandan son os poderes económicos, xa teñen cambiado todo pola porta de atrás. Fixamos o que acaban de facer, golpe mortal, sanidade, o sabe ben Buitrón. No noso país a sanidade xa non é universal. Temos cidadanía de primeira e de segunda. Segundo, grazas á lei BERT, xa os fillos dos traballadores e traballadoras con ese 3+2 non podemos acceder á universidade pública. É realmente imposible. 3.
Temos un ataque brutal contra os funcionarios e funcionarias traballadoras públicas. Nos dixeron que eran vagos e maleantes, que éramos culpables da crise. Traballadores e traballadoras que están percibindo na media 1.000 euros ao mes. Deron un golpe pola porta de atrás con esa lei de inspección de traballo e mesmo con esa remuda das mutuas profesionais, amigos e amigas, que tamén temos que cambiar cando cheguemos a Moncloa e cando cheguemos ao poder de un poder que neste caso será democrático. Pero fixáremos, tamén deron un golpe pola parte de atrás cando reformaron a lei de réxime local, esa lei que de forma absolutamente increíble retira competencias fundamentais aos concellos e, sin embargo, ou pola contra, resulta que esas operacións, institucións caciquís antidemocráticas que forman parte do pasado, que son as deputacións, resulta que son reformadas nesa lei. De tal xeito que pola porta de atrás, sin facelo democráticamente, eles cambiaron e deron un golpe contra nós. Por tanto, nós, como dixo o profesor Pérez Rollo, claro que temos claro que isto hai que cambiarlo de abaixo a arriba, de este a oeste, facelo horizontalmente, pero que temos claro que hai que cambiar ese texto que despois nos ten que vincular a todos e a todas. E para que? Pois para incorporar dereitos fundamentais ao texto constitucional, para remudar o artigo 53 e facer exixibles como garantía democrática algún dos dereitos que hoxe non o son, e que calquera cidadán ou cidadá poda acceder a un tribunal e reivindicar a prestación deses dereitos. Queremos facer cousas grandes no noso programa, que vos convido a que lexades e que hoxe presentaron en Compostela, cousas tan grandes como, por exemplo, efectivamente, cuidar da infancia, a infancia. Moitos e moitas da Fautomil anterior deben estar que pola infancia para os nosos nenos e as nosas nenas. Comprometernos coa cooperación internacional. É certo isto que di o señor Rueda, que hai que por casa, non, e que os que están fora e hai que axudalos, porque eles son non soamente a lei de taxas, a última reforma final, pero vos ven que é serio, nun país que nos pechen as 6 meses ou xuíces e xuizas de personal, orzamento, están pedindo recursos para poder prestar o seu traballo con dignidade e con eficacia. Queren unha lei de punto final. E nós imos en Marea para decirles que non vai haber punto final, que vamos a sacar toda a columna para arriba e irnos as máis limpas a decir que hai alternativa. E queremos cambiarlo prácticamente todo, queremos garantir os dereitos, pero eso sí, como dixo Xaime, queremos facelo con vos, non para vos, queremos facelo para vos, con vos, e, dende logo, rendindo contas. Se non é así, non será posible. A democracia é algo máis que ir a votar cada 4 anos. A democracia é termos dereitos fundamentais. Hoxe non nos temos garantido. Hoxe, como di tamén, o decía o profesor Hosman, non nos estamos xogando na historia do século XX, non? Nesa obra magnífica, o paso, a volta ao século XIX. Sinala é nesa obra magnífica, case o comenzo, que o que está en xogo é casi que estemos a falar de antes do nacemento do Estado moderno. Nos estamos xogando o fascismo financeiro do profesor Boaventura de Sousa Santos. Isto que se fixo tan o Banco Central Europeo, ou ningún banco bo, pero neste caso especialmente malo, queremos dicirles que tamén España un Estado despois de dúas que está incumplindo a legislación internacional en protección do dereito funda e imos modificar tamén esa lei en porque este proxecto da unidade sabemos perfectamente o xeito de facer as
das cousas. Imos sabendo que afortunadamente, do século que mestiza ou non vai ser, afortunadamente temos diferencias, pero temos a grandeza de decirlle ás xentes deste país que sabemos onde está o importante. E o importante neste momento de excepción é que tendamos a man, que sexamos xustas e xenerosas, que saquemos a ropa que nos divide para ir en marea a Moncloa. Que disparan contra nós, decímoslle que benvido, porque mirade, en 14 días a disputa está entre os sinvergonzas do Partido Popular ou nós, a xente decentes que imos a Moncloa en marea. Non hai nada máis. Eles ben o saben os alcaldes do Cambio, Martiño Noriega, Jorge Suárez, Xulio Ferreiro, todos os días están sendo abrasados pola prensa, se me permitides ás veces incluso prensa amarilla, dicindo barbaridades sobre a xestión dos mesmos. Ben o sabe. Por tanto, a loita é entre eles ou nos, non hai alternativa. E eu pido-vos, antes de darlle a palabra a Tone, que vos fagades que esta marea sea viva, que sea real, que por todo Oleiros, nas parroquias, nos rueiros, en todos os sitios, levades, como dicía en tono profético Xaime Subiela, a boa nova, porque se vos queredes, o cambio que está en marcha vai ser imparable, vai ser un tsunami que vai derrotar a Mariano Rajoy, pero un tsunami que vai derrotar a ese señor que se chama Feijóo, Rueda y los sinvergüenzas que gobiernan este país. Por eso pido con ilusión e con alegría fagades campaña pola marea. É a vosa marea, non é a nosa marea, é a vosa marea. Facédelo realidade. E agora, se me permitides, a min tócame darlle a voz, neste caso, pequena voz que teño, a este home maravilloso que estamos coñecéndonos, que se chama Tone, e que, sin lugar a dúbidas, a parte do seu compromiso social, estou absolutamente certa que vai ser sustancial para o cambio político deste país e que algúns e algunhas non teñan medo, porque por primeira vez Galicia non só vai estar nos nosos corazóns, por primeira vez Galicia vai chegar con forza ás Cortes Xerais para mudar este Estado, para termos voz propia, para termos dereitos propios e, sobre todo, para decidir o noso futuro. Adiante, hai marea, hai cambio político. Papelón me tocou. De feito, bueno, iba a empezar dicíndovos que para mí un día especial, porque o segundo acto deste tipo, o segundo meeting que fago, e logo moito tempo, digamos que falando en espacios colectivos, en asambleas, en movimentos sociais, pero é certo que este formato, digamos que non o teño moi probado, e xa vos digo que vaya tarefa despois de, da emoción que se acaba de trasladar aquí, por lo menos desde o meu punto de vista. Un día especial por iso, un día especial porque, por diferentes cuestións, non? Eu tamén vivín aquí en Oleiros, e eu tamén traballei en Oleiros, no Ceira, no Castelo de Santa Cruz, e por todo iso tamén é a primeira vez que fago un meeting cerca da casa ou nun sitio no que me sinto na casa, non? É un día especial tamén porque hoxe presentamos un programa, o programa de Marea, que é un programa en aberto, un programa que de alguna forma presentamos como unha proposta, como unha carta á cidadanía galega para ir construindo pouco a pouco entre todos e entre todas. E unha carta de cidadanía, un programa que se fundamenta en tres elementos centrais. Por unha parte, o que xa dicían as mareas municipalistas e o que, se leva traballando en un tempo, rescatar as persoas, poñer as persoas por diante das políticas públicas antes que
a economía ou antes que a débeda. Por outra parte, rescatar a democracia. Rescatar a democracia quere dicer fundamentalmente dúas cuestións. Por unha parte, desplazar dunha vez por todas a corrupción e toda a dinámica que leva ensuciando as nosas institucións dende fallanos, e por outra parte abrir as institucións públicas, como se ten feito neste Concello e como se está facendo nos Concellos do Cambio, a participación da cidadanía. E en terceiro lugar, o terceiro, digamos que cimento central no que se fundamenta o programa que presentamos hoxe, pois é transformar a economía, poñer a economía por diante, poñer as persoas, perdón, por diante dos intereses económicos dunha minoría. E finalmente é especial non só este día, senón só dicía Yolanda, o comentou tamén Xaime, senón que é especial este período, son especiais estas eleccións, temos que facer entre todos e todas especiais os 15 días que quedan hasta o 20 e especial o momento histórico. É especial non simplemente, digamos que pensando no cambio político que empezamos, que foi fundamental o 24M, sino que é especial porque de alguma forma eu creo que se están materializando todas as loitas, as demandas e os desexos comuns que levamos poñendo en riba da mesa e que levamos intentando poñer na senda pública desde fai xa moito tempo. Eu vexo moita xente aquí, moita xente amiga, moita coa que, ou algunha, coa que, por exemplo, me atopei nas loitas contra Lou, ou que me atopei nas loitas contra a guerra de Irak, que é a mesma guerra, a guerra que continúa causando mortes, como dixo hoxe moi ben Xaime Subiela. Eu vexo caras que me atopei con elas, unha cara concretamente coa que me atopei limpando as praias galegas co Prestige. Vimos de aí, pero tamén vimos e nos atopamos nas prazas, no 15M, e nos volvemos a topar nas mareas municipais. E eu creo que este momento das eleccións do 20 que se materializa todo iso, no? Unha serie de xeracións diferentes, pero que de alguna forma compartimos un desexo común, vamos ou aspiramos, e espero que o fagamos, a cambiar este país e a cambiar dunha vez por todas as institucións do Estado español. Dito todo isto, pois, bueno, recoñezo que ainda sinto un pouco de vértigo aquí, no? Vértigo por unha parte, porque, como vos dicía, das primeiras veces que me enfrento a un escenario como este, e vértigo tamén que emana de outra cuestión, non? Falábamos do momento histórico, e falo de vértigo porque eu creo que, bueno, diante da emoción que temos no momento histórico presente, hai dúas cuestións nestes días que eu atopo como fundamentais. Por unha parte, a responsabilidade colectiva e por outra parte, a ilusión. A responsabilidade, evidentemente, polo desafío colectivo, por todo o que acabo de dicir. Nos enfrentamos a un momento fundamental na nosa historia presente. E a responsabilidade, en primeira persoa do singular ou do plural dos compañeros e compañeras cos que comparto candidatura, por ser capaces de trasladarvos a necesidade de facer ir todos e todas xuntas en Marea este 20D. E, en segundo lugar, a ilusión. A ilusión que eu particularmente teño en primeira persoa e percibo por ter sido capaces de facer o que moita xente demandábamos ou demandabades despois do 24M. Poñedevos de acordo, póñanse de acordo, vamos xuntos, todos e todas, dunha vez por todas, a votar tamén do Goberno Central a toda esta pandilla de cleptócratas. Ilusión, ademais, que de alguma forma, e me parece significativo, nin sequera xa os propios datos das enquisas, os datos do CIS, poden esconder. Certo que nós, e con eso quero ser moi prudente, sempre dicimos que non nos fiamos das enquisas, e eu non me fío das enquisas do CIS, non estou dicindo que nos teñamos que relaxar, todo o contrario. O que temos que facer é mobilizarnos máis, pero creo que sí que é certo que hai datos e hai percepcións que todos notamos día a día, hoxe no Bermuno que estivechedes en Coruña, eu en Compostela, de que si entre todos e todas facemos un empurrón colectivo final, estamos en disposición de que esta Marea, de que en Marea, sexa a forza de referencia do cambio que lidere desde Galicia o cambio político e social no Estado español. Me alegro que se ve que vou aprendendo, porque incluso sin subir o moito ton, como me dixeron que había que facer, mires dando feedback. Dicíamos eso, non? Dicíamos dos números. E é certo que estes días, dende onte,
nos preguntan sistemáticamente en todas as entrevistas de prensa e todo iso polos números, non? E nós sí que lles dicimos, nós non acreditamos nos números, nós vimos para cambiar a política e vimos a cambiar a política das cifras e dos números pola política das persoas. Non estamos aquí para acabar coa política das cifras, estamos aquí para acabar con esa política dos números. Non somos cifras, amigos e amigas, non somos cifras, compañeros e compañeras, non somos números de persoas en desemprego, non somos tampouco cifras de persoas desafiuzadas, non somos cifras e non nos deben de tratar como cifras nunca máis. Vou acabar, vou a ir sendo rápido, por unha parte polo vértigo e por outra parte porque, bueno, creo que sí que é bon o dinamismo que se está, o que por lo menos os compañeros e as compañeras que falaron antes trasladaron. Nos, como candidatos e candidatas, ou eu particularmente, non me sinto un candidato, non me sinto unha persoa escollida. Eu creo que somos dúas cousas fundamentalmente. En primeiro lugar, somos unha equipa colectiva para poñernos fundamentalmente ao vosso servicio. E en segundo lugar, somos e só debemos ser ferramentas ao vosso servicio e ferramentas da vosa voz. Nós estamos aquí para facer política, é certo, levamos moitísimo tempo facendo política, pero non a política da xente encorbatada ou da xente, digamos, deso que de alguma forma se deu en chamar a casta ou 1%, esa xente privilexiada. Non estamos aquí para facer esa política, estamos para facer a política que levamos facendo moitos anos. A política de asociacións de veciños, a política de movimentos de solidaridade e loita polos dereitos humanos. Esa é a política que vamos a facer. Estamos aquí para facer política, como nos gusta decir, en marea. E iso quere dicer facer política de abaixo arriba. Facer política sempre ao lado das maiorías sociais. Viñemos para facer política e para cumplir un programa, algo que hoxe en día parece cómico, parece raro e parece casi que se vou anticipando unha mentira. Non é unha mentira. Viñemos a cumplir un programa, o programa que presentamos hoxe e que antes vos introducín e que a partir de mañá vos pediríamos que visitedes, comentedes, faledes e participedes na web e nos diferentes momentos que vai haber para discutilo colectivamente. Viñemos para cumplir un programa que ten unha prioridade, a xente normal, a xente común, eu e vos. O que algúns chamamos, algúns máis modernos, a xente común lle chamamos desde o 15M o 99% frente a ese 1%, pero que outra xente tamén lle chama a maioría social. Non pretendo facer, digamos, un xogo retórico, nin ser un demagogo. Eu creo que o que estamos trasladando é unha idea que é a idea que temos. Sempre, en cada manifestación na que estemos, en cada medida legislativa que votemos, en cada, esperemos, acción de goberno que despreguemos, a xente ten que ser o primeiro. E non vimos a falar de negocios tampouco, non vimos a falar de negocios, de tarxetas black, de todo isto que outra xente sabe e tanto oculta, e ademais vou facer un KitKat que non teño aquí, pero estes días que estou indo a varios debates, a discusións con xente do PP e de Ciudadanos e pasmoso, de repente parece que, primeiro parece que non pasou absolutamente nada, e segundo parece que, sin máis, que aliantan pola esquerda e están por, todo o que sexa menester si fai falla por un puñado de votos, como diría a película, non? E nós non vimos a falar diso, non vimos a falar de negocios, non vimos a falar de capitalismo verde, vimos a falar de sustentabilidade, non vimos a falar de pensar en construir unha nova burbulla inmobiliaria, vimos a falar de dereito á vivenda. Vimos a falar, a fin e ao cabo, do que é a folla de ruta, a nosa folla de ruta, e que entendemos que é a folla de ruta que compartimos con todos e con todas vos, que é unha folla de ruta e un programa baseado fundamentalmente nos dereitos humanos, nin máis nin menos que eso, o que moita xente nas marchas da dignidade decía pan, traballo e teito. Parece evidente, pero si eso que queremos e eso que aspiramos no século XXI, a vida digna para todos e para todas e a ben común. Pero todo isto evidentemente non o podo facer eu, eso xa vos lo digo, eso é seguro, non o podemos facer nós, non o pode facer Yolanda, non o pode facer José, non o pode facer
Xaime, necesitamos vos a todos e a todas vos, necesitamos do voso aliento, necesitamos da vosa forza, necesitamos da vosa enerxía, necesitamos unha marea, eso que necesitamos, unha marea que nos empuxe. Pero sobre todo necesitamos que contamos con todos e con cada unha de vos. Por qué? Pois por unha cuestión fundamental, porque non podemos tolerar, como xa non toleramos o 24M, que a xente normal continúe estando excluída da política, continúe estando excluída das decisións públicas que marcan o noso día a día. E necesitamos que saibades que vamos xuntos, que vamos en marea, que non hai outra forma de ir agora mesmo. E que vimos aquí simplemente a facer algo que parece como de cumplir o programa, que parece estrano, pero que é o que vimos a facer. Vimos a traballar, vimos, e iso é importante, a ser controlados por todos e por todas vos, a que controledes o que fagamos, e vimos, en definitiva e sobre todo, a escoitar. Este 20D temos que ir a por todas, non queda outra, e vamos a ir a por todas. Eu creo que é bastante evidente, vendo, as caras e vendo este espacio cheo e vendo como pouco a pouco se van enchendo espacios, vendo como o sábado pasado enchimos o Palesco en Coruña con Ada Colau, vendo a paixón política, por decirlo de alguma forma, que se volve a retomar na sociedade. Vamos a ir a por todas, e por eso, precisamente por iso, nos van a atacar. Nos van a insultar, en primeira persoa do singular ou en colectivo, nos van a difamar. Vai ser así, pero que ninguén o pense que o fan porque digamos que nos temen a nós, a min ou a outra persoa. O fan fundamentalmente porque nós e vos representamos o que eles non son. Representamos fundamentalmente o cambio, a alegría e a ilusión. Jaime se puso, digamos que, entre, non sei como decirlo, entre telúrico e foi ben fermoso para mí. E me viña a cabeza, e xa para rematar, pois sí, me viña a cabeza unha revolta, que foi a revolta anabaptista, que foi, fai 5 séculos, que decía aquilo de omnia sum communia, que quere dizer para todos e para todas todo, e que tamén o dicían os zapatistas, e isto é o que temos que construir. E remato xa, a alegría, dicíamos, a alegría dunha marea de xente que chegamos, que chegaremos entre todos e todas a defender os dereitos de todos e de todo, todo para que nada siga igual. E xa remata coa palabra de hai marea, e remato adaptando ao contexto actual, dicindo porque en Galicia firmo, hai unhas follas para quen se queira apuntar, porque xa que hai marea e vamos en marea, vamos a necesitar moita xente que nos apoie o 20D como apoderados e apoderadas. Quen queira, pois aí quedan, vale? Veña, boa noite, en marea.